Así en silencio, que non hai aquí son e son alteras ventás abertas, hai interferencia da fora. Oxe ben. Bueno, pois boa tarde a todas e a todos, grazas por vir. E bueno, hoxe é un día un pouco especial por moitas razóns, non? Primeiro porque temos a Isabel aquí por segunda vez o Instituto de Estudios Chairegos, por terceira vez con Sala, pero a segunda vez que o Instituto de Estudios Chairegos pois arroupa, non? Unha exposición do seu traballo. Tamén porque faltan moi pouquiñas horas para que entremos no día do noso país, no día da Patria Galega, e pronto tamén é un día especial porque cando o Instituto de Estudios Chairegos arroupou a Isabel naquel momento que tiña 15 anos, estaba con ela unha muller que hoxe non a temos físicamente, pero estou segurísima que está aquí. E témolo claro porque ademais levamos unha mañá chea de incidencias como se alguén nos rondara por aquí queréndonos advertir de algo, non? Eu refírome a Cristina Fernández, que foi aquela muller que veu falar do Instituto de Estudios Chairegos, esa primeira vez para falarnos de que había unha moza naquel momento que tiña unhas inquietudes importantes, que tiña talento e que a ver si poderíamos considerar a posibilidade de que Isabel pudera expoñer. Así foi, falamos con Isabel e a verdad, pois Isabel quedamos prendidos dela, por decirlo así, non? Era unha rapaza de 15 anos, pero con unha terrible personalidade, baixo o meu punto de vista. Unha personalidade tremendamente marcada na súa forma de gestionar o seu comportamento, na súa forma de amostrar as súas sensacións a través da pintura, e enseguida, pois, cando empezamos a montar aquela exposición, recordo que nos apareceron a gigantesca cara, porque debe de dar por eses volúmenes, naquel momento, aquel tuvo a súa complexidade colocado, pero nada que ver co que hoxe pasamos aquí, para colocar esa pintura de 2x2. Que eu que digo, que ademais forma parte do anedótico, non? Penso que para mostrar cando paso o tempo todo o que nos sucedeu aquí, incluída unha boda civil. Así que as primeiras persoas que gozaron da exposición foron os noivos e os convidados desa boda que mismo foi neste salón cando nos andábamos de arriba para baixo con todo esto, que nos obligou a pasar aí que tenga público. Pero bueno, volvendo outra vez o que nos ocupa aquí, a verdade é que naquela ocasión quedamos impactados de alguna maneira como aquela rapaza de 15 anos pues, hacía aqueles dibuxos e non tardamos moito tempo en pedirte a ela un favor. Pedimosle que si a ver, durante a nosa gala de entrega do primeiro premio a Agustín Fernández Paz, era sobre un lente grande tamén que tamén nos costou montar, pois en directo mentre se celebraba aquela entrega do premio, ela pintaba a cara de Agustín Fernández Paz, que sirveu, ademais, a cero, a parte do impactante que resultou a todas aquelas persoas que estaban vendo ese traballo en directo e como iba aparecendo aqueles olhos e aquela cara de Agustín, pois tamén nos sirveu para o cartaz que fixo pois o anuncio do segundo premio. Agora xa estamos no quinto. Ese mesmo tempo é o que pasou desde esta exposición primeira de Isabel ata hoxe, non? Agora ten 19 anos, ela, no que anda a falar estes días con los medios,
no que la ilustra e no que la, bueno, pues nos quere presentar. Eu dicía mismamente ahora que me parecía que el discurso de Alcanova hai unha luz, sobre todo nesa banda viral, ¿no? En outras cidades 4 anos non son nada, pero el discurso de Alcanova, pois aquela xente, especialmente que traballamos no ensino, sabemos que é totalmente un mundo. E eso chama a atención porque son 4 anos nos que ela sigue pintando. Tal quere decir que aí xa hai algo que deixa de ser a mellor inquietude de adolescencia e que xa se empeza a facer un camiño hacia realmente ser para ela unha forma da súa vida, non sabemos o que lle depara o futuro, non sabemos o que fará os seus estudios en historia do arte, pero en calquera caso que van a ser un complemento importante para o que lle gusta. E outra das cousas que a mí me chama a atención en Isabel, que acabo a deixar, é que me parece unha persoa extremadamente sensible. Eu pensei que toda a xente, aquí está moitas e moitos, que tedes a aurea artística, que tedes esa sensibilidade. Eu ben non sei. Pero bueno, as poucas veces que viví con ela momentos desde a intensidade, doume conta que ela é especialmente. Non sei se pasou un momento por la mañá un pouco apurado, incluso, bueno, tuvo que coller un pouco de aire, a cousa naquele momento parecía que non estaba collendo o camiño que ela quería pola dificultad que tivemos, que si quere, pois ela é dona de contar ou non, eso fixo que pasara máis duro e, bueno, tuvo que abrir a ventana e sentarse un pouco porque, bueno, ela quería presentar o seu traballo e en aquel momento pues, parecía que podía ter unha dificultad maior da que nos presentou, incluso se veía rayadinho en algún lado que está este 2x2 tan grande, ¿no? A verdade é que despois todo salió perfecto e creo que é unha exposición bonita para gozar, para compartir e que cada persoa que está aquí pues sexa realmente a voz de un convite para que outras moitas durante este tempo podan ir a vela e que sintan pues cada un o que le parezca ver bueno, penso que non teño nada máis que decir en todo caso da Ría Graza por outra vez pensar en nós para facer esta exposición, daros as grazas a vos por estar aquí xa dixen que a primeira vez que estuvera arroupada por Cristina e desta vez pues tamén ven moi ben arroupada na mesa por Antón, que creo que tamén é para ela con apoio e con ánimo, ¿no? Así que nada, esta palabra. Bueno, moitas gracias. Sempre é un placer especial, non digo como algo retórico, vir a Vilalba, porque cando un é indígena dun lugar, eso sempre o leva na pele, no corazón, non? Da que eu botei pouco tempo aquí, pois sempre o lugar de nacencia sempre o leva un con ela onde vai, non? Entonces, bueno, Vilalba, e en concreto Lanzós, pois sempre o leva un no corazón. E vir, hoxe, ademais, que eu non me agradaba que me pediran vir aquí para nada, o cal pues, me honra muitísimo, non? Que Isabel, porque é unha persoa que a coñecedes ben o sabedes, é imposible non querer que Isabel, porque, bueno, é como é e é imposible non querer. Pero non me gusta falar solo desde o aspecto puramente personal, sino tamén como grupo, porque eu non son ninguén sin o colectivo, non? Os colectivos dos que formo parte. E creo que, ademais, o traballo colectivo, como nos gusta chamar a nós, o traballo comunal, é fundamental para a cultura deste país. Por lo tanto, tamén, o traballo que fai o IESCHA é un traballo bestial desde fai anos. E, bueno, para nós tamén, que somos unhas entidades moi pequeniñas, unha parroquia e outra, digamos, un rollo limitado co tema poético, que é a nova poesía lírica, pois entidades como IESCHA ou Xermolos son casi como un faro, non? Como unha guía para nós a hora de traballar. Non pretendemos ser tanto como a eles,
pero sí que aprendemos da maneira que teñen de facer. Este ano, por exemplo, houve, digamos que un feito que para mí ten moita relevancia, ¿no? Que é xuntarse tantas entidades da Terra Chá con un tema tan emblemático como o de Cantaroba, e que se reflexe aí, que se reflecta pois esa cooperación entre entidades a hora de traballar a prol da cultura, ¿no? A cultura non é competencia entre uns e os outros, non é suma de cousas, é cooperar, é axudarse, é colaborar e é sumar, en definitiva. Todo este rol que estou hablando das, digamos que das entidades e da cultura e das entidades sociais e culturais, ven ao caso tamén co de ISA, porque a parte fundamental de que salgan adiante artistas, de que salgan adiante creadores, é, digamos que tamén que haxa entidades que canalicen o traballo desa xente desde a base. As institucións, os soños institucionais, como decía no seu poemario Anxo Angueira, este do Valo de Manselle, pois deben de estar, de alguna maneira, para servir á sociedade viva, á sociedade dinámica, que son as que representan as entidades como Viesca, como Xermolos, ou como cualquier tipo de asociación, clube, etc. Isabel, hai 3 anos, non hai tantos na voz, pero hai 3 anos, nos xa vimos que, bueno, que tiña un talento, ¿no? O propio Tonucci, ¿no? Falaba do talento, e cando se refería ao talento decía que todos temos un talento, moitas veces escondido, e moitas veces os sistemas educativos non axudan a que eses talentos florezan, os que teñan que ter, sino que moitas veces os tapan, porque o sistema somete e leva por un camiño que ao final igual non é o teu e se perden moitísimos talentos. Lo de Isabel eu sei que ten este talento, naceu con ele, o talento da pintura. O outro día comentaba a María Xosé Damas, que está aí detrás, que xa desde pequeniña, con 4 anos, cando le ponía unhas pezas musicais e les mandaba dibuixar o que representaban, aparte de facer para aquela idade uns dibuixos bestiais, comentaba que non era só os dibuixos, sino a creatividade que le salía para facer eso, con 4 anos. Con 16 anos, nós fixéramos un encargo para unha revista, número 0 da época, pero un encargo que non era calquer cousa, porque ao final a pobre explotámola de mala maneira, porque lle mandamos a hacer retratos de cerca de 50 poetas. Imaginade a pobre o que tuvo que traballar en. Pero unhos retratos maravillosos que algún día habrá que sacar a luz fora da revista e ao mellor facer unha exposición, porque hai poetas da Terra Chá, outros que non son, e algúns máis conhecidos, outros menos, pero que realmente para 16 anos, ela díxome despois posteriormente que seguramente moitos retratos hoxe non nos faría como aquela, é normal, pero se alguén ten a oportunidade de ver a revista, se non a ten físicamente, pois a pode descargar tamén na página nosa, pode ver a bestiada que é de retratos que fixo, pero non bestiada na cantidad, senón o bonito se ven feitos que estaban. Bueno, nós desde aquela, claro, quedamos enamorados dela, temos unha regla de por vida, ¿no? Porque, claro, nós non pagamos, non temos recursos, pero desde logo ese favor é un favor bestial, que nos presente. Copiando vos a vos, cando o tema da Agustín Fernández Paz, fixemos un encargo máis pequeniño, pero tamén outro directo, que foi na entrega do premio ao Raúl Río, ¿no? E Raúl Río tamén ten ese retrato que levou para casa como premio, e o ten como ouro de paño, ¿no? Porque a verdad que foi un retrato precioso, ¿no? Ten mucho sentido esto tamén ten, digamos que outro plus, ¿no? Por enriba. Entón, que decir de Isabel, que ahora intentamos abusar con dela, porque sabemos que anda liada, está con os estudios e eso, pero bueno, non nos esquecimos, e por tanto algún día seguiremos abusando, ¿no? O seu permiso. Xa digo, o tema dos dibuixos de Isabel teñen, non sei ben como definidos, pero sí que transmite. Eu, por exemplo, estaba vendo aí o dos rapaces do instituto, o canteiro, o de Marco, non me sabía o nome, que era que é flipante, flipou con ele. Porque que a parte xa non é o rollo da técnica, é que os dibuixos delas transmiten, porque eu creo que realmente levo dentro, e iso non se aprende, eso ben común, ¿no? Que é o que decía. E, por tanto, xa digo, tomei a liberdade tamén,
esta semana de solicitarle tamén un espazo na Casa Habanera de Guiñiz para que vaya a esta exposición ali, que xa lle comunicaremos cando nos dan data, que non contestaron aínda, pero, bueno, desde logo hai que seguir con ela, non a vas a exponer só en un sitio, digo eu, ¿no? Entón, vamos a intentar botarlle unha man tamén e para dar a coñecer, porque eu creo que é un dos grandes valores artísticos que ten, xa é presente xa, pero que ten de cara ao futuro a terra xa, ¿no? Seguramente ela seguirá evolucionando como todo o mundo, pero o fundamental xa ten. Eu creo que xa é unha referencia hoxe, e por tanto, como viña que é, quedalle moito por diante que aportar, ¿no? E seguro que vai a dar moitísimas alegrías nun futuro, xa se está dando agora, ¿no? Simplemente eso, vamos a ver, bueno, o meu e o noso, toda a xente que está con nós, no colectivo, tanto os pilares como da NPG, o noso agradecemento por tanto, ainda outro día tamén vou axudar nese festival poético que fixemos en Guiñiz, estivo ali o Pertañón todo o fin de semana, e por lo tanto para nós entendemos que forma parte tamén da nova poesía guiñiza, porque a poesía hai que entendela tamén non como algo, un compartimento estanco, sino que as artes todas teñen que fluir e teñen que tamén, bueno, pois unhas e as outras, pois a música, as artes plásticas, a propia literatura, etc., pois teñen que fluir tamén, ¿no? todo conxuntamente. E esta é unha prova, nós xa o fixemos con aquela revista, pero que se pode facer con moitísimas outras cousas. Así que, nada, os meus parabéns por a exposición, os meus parabéns ao IESCHA tamén, que non hai que animalos a que sigan facendo cousas, porque non paran de facer cousas, por tanto, que sigan así, nós sempre encantados de vir aquí, e bueno, eu particularmente tamén, con tanta xente conocida e tantos amigos, non? Que sempre é unha satisfacción, e máis nestes tempos que corren, non? De pandemia, non? Onde parece que cada día é máis difícil encontrarse físicamente coa xente. E nada, e non me queda moito máis que decir, salvo que despois alguén quera comentar algo. Así que, moitas gracias. Evidentemente, tamén gracias cando Antón como presentarse aquí e esas paradas tan bonitas, que sempre mola moito recordar esos momentos de onde fai 3-4 anos, que xa, non é que non lembro, pero si que non estoy tan presentes como algo reciente, entonces é moi agradable escoitando, e yo, e eso evidentemente por acoller tan boa mano esta proposta, despois da primeira vez neses 4 anos que pasaron, como dixo Marisa, sí que se nota moito. Ao mellor outras idades non, pero los 15, 16 que tiña, aos 19, 20 de agora, non sei moito, porque pasas por un momento de adolescencia a primeira edad adulta, e é un momento moi decisivo na vida de todas as persoas que vai a conocer a vida. Moitas gracias por aquí. Eu confío en dar as persoas que están. Quería ler unhas palabras sobre a exposición, pero como teño unha memoria bastante mala, a pesar dos novos que son, teño apuntado aquí, como estudei. Escoitadela ben. Dai un pouco máis volumen. Un pouco de máis, É que si que chega, non temos aquí. pero non, pero se tento falar, claro. Porque me gustaría deixar claros varios aspectos sobre a exposición para que se entenda mellor. Dai un pouco máis volumen. E que ademais coas máscaras, as ventas abertas. Mira, é que eu creo que incluso estás máis cómoda, porque sin que te teñas que apretar moito, pois aumenta un pouquinho, eu creo que vai axudar, Vale, Claro, ahora está perfecto. Claro, é que isto limita moito, e encima o ruido exterior. bueno, pues estas obras entonces enviaron un terno moi intenso, acompañaron un proceso complicado muchas veces, porque impera un querer controlar todo en cada momento, y o querer controlar que esta mancha estea neste lugar, que en esta raya non se pode salir desta zona. E isto muchas veces limita moito a expresión e incluso a creatividade, porque cando tú queres controlar unha idea de texto sobre un espacio limitado, como pode ser un papel ou un lienzo, ao final acabas de coartando moito a iniciativa que sale a hora de pintar e a hora de dibuixar, con xestos, con trazos, que despois activan un pouco a luz. Entón, bueno, as veces nas que conseguir trascender un pouco ese control imposto, tiven como resultado estes dibuixos e pinturas
esculturas que, sendo tradicionais en canto a técnica, e a temática realmente non varía moito desde que empecé a ensinar os debuxos, porque sempre son os realistas, cargados de símbolos e de cousas un pouco pouco frecuentes, pero sí que a técnica, pues é bastante tradicional. Pero ainda sendo isto, e ao mellor no primeiro momento como observadores, podes decir, ostras, pero que isto non ten sentido ningún. Porque hai aquí de repente unha ave que ten un brazo colgado e que eso non pode ter sentido. Pero observado desde unha posición neutral, sin querer controlar todos esos símbolos y querer descifrar, querer saber observarlos simplemente os sentidos, eu creo que poden transmitir moitos mensaxes que evidentemente como nacionalista van a cambiar unha persona a outra, e iso é interesante, porque incluso ela pola mañana me comentaba a interpretación que facía do Cabro Grande moi legítima, e máis a mí me gustou saberla, así que se algún de vos ten unha interpretación e non a querer contar, quero encantada, porque sempre gusta escoitar as diferentes interpretacións que se fan. Ao final eu fago unha idea, pero logo vos podedes ver e tedes outra completamente distinta, e é moi agradable explicar. Así que iso, son importantes tamén os retratos, porque cada un deles non só amosa un rostro, senón un momento moi puntual. Cada expresión non é tanto do modelo, do momento, da persona de referencia para facelo, senón incluso de mí mesma para o dibuixado, para o pintado. Co cal é unha viaxe a través dun ano moi complexo, evidentemente, para todos, cheo de moitos momentos que na vida unha persoa son decisivos, o que comentaba antes de pasas de ir ao instituto, de rodearte dos teus amigos de toda a vida, estar nun espacio como moi seguro e moi confortable, a pasar as estudos superiores ou non, sempre estás na casa, conoces xente, cambias moitísimo, entón foi un algo para eses momentos. Nun contexto social de pandemia, ainda encima, que a mí personalmente me permitiu anunciarme do mundo, este é un pouco pero sí que me permitiu anunciarme do mundo e das súas obrigas, e tamén, cando te anuncias o contacto coa xente de forma obligatoria, porque sempre, ao final, cando te relacionas con as persoas, eres obligada e obligado a poñer unha cara ou outra, dependendo do contexto, e aí, un pouco non se detesta dese apartarse un momento e ver as cousas de un punto de vista, puiden explorar realmente as miñas inquietudes que eu realmente non gustaba en unha posición facer, que non era o mellor que se esperaba. Porque pode decir, sería normal que se gustara estar facendo isto, que se gustara de isto, e dixen, pero igual non. E cambias, e descubres cousas novas, e de feito o resultado de todo isto é estas cositas. E entón parecía interesante hablarlo. E por outro lado, tamén me gustaría, aunque xa o fixo Marisa Agüeda, pero me gustaría recordar a Cristina, porque sí de verdade que foi unha persoa que sempre, desde o primeiro momento, me levantou moitísimo. De feito, recordo o día que lle dixen que quería ser artista e mirou e dixome, pero ti tens seguro, porque iso é moi difícil, E recordo todos os momentos, incluso que debuxaba na súa tenda na xenta de Villalba e eu poñía nos camaradas de debuxar, porque tiña unha visión moi particular. E sí, foi unha mañá un pouco bastante ajetreada, a verdade. Bastante. Sí, creo que te tocaron moitísimo que contar. Xa só o feito de que estea aí por lado, vale a pena por menos. Sí. Porque o traballo que tienen para montarlo é impresionante. E sí que houve moitas incidencias, non importantes, porque ao final está montado todo. Pero sí que creo que de alguma forma está presente e me gustaría participar e vela e non sei, ter un papel importante porque tengo, así que esta exposición tamén é un pouco de hoxe. E nada máis, a verdad, reiterar o agradecemento e espero que vos guste muchísimo a exposición ou que non, tamén está ben que non vos guste, non ten por que gustar. Sí, dime. Mira, ya estuve en tu primera exposición, Sí. de Citas. Sí. Y a mí lo que me gusta mucho y lo que te caracteriza, y a mí lo que me impactó muchísimo, es que cuando tú retratas algo
nunca lo haces cursi. Eso me encanta. Mira que tengo hasta un flamenco tuyo en casa, que ahí, mira que cursi puedes hacer un flamenco, pero tú, de la forma que haces las cosas, es de una forma seria, ¿sabes? No es cursi, no es de los que, ¡ay, qué bonito!, ¿sabes? Y eso me encanta, o sea, tú por ahí no te preocupes, y esa cara que no tienes terminada, que le falta el ojo, no hace falta. Bueno, está remandado. No hace falta, ya lo sé, ya no hace falta. Quiero aclarar eso. Los dibujos están rematados todos. Parece que no, pero están así. No hace falta porque se autocontenta en la mente. Y ya te digo, a mí sigue ahí, me encanta. Y nada más, hay que disfrutar. Bueno, pois nada, eu creo que ahora o momento é de que, aproveitando que ela está por aquí, ver os dibuxos sin amontoarse moito, porque non pode ser, pero que se alguén quere algunha pregunta, ou se alguén quere explicar o que ve no mercado de 2x2, que o digo porque efectivamente pola mañá eu cando cheguei aquí, isto xa forma parte do anecdotario, co teu permiso. Eran como 2 rolos, como cando lle chega alguén un paquete da tintorería, de levar 2 rolos así, eu vin aí 2 rolos postos, bueno, pois empezamos a desenvolver aquelo, e claro, era tremendamente grandísimo aquelo, non? Pero moi grandísimo. E despois apareceron os pauiños, unha chea de paus que había que ensamblar dun lado ao outro. Empezamos con toda a boa intención, Eva golpeando un con outro, e eu creo que bueno, pois que efectivamente Cristina andaba por aquí porque ademais de alguna maneira quería estar, ao final non puido ser, decidiu buscar outro lugar, pero bueno, dicíamos, pero parece posible que, bueno, que reíame para rematar a anécdota, porque eu creo que lle pertenece, porque foron tantas cousas entre o gracioso e a calorosísima que facía a súa nai aí sempre con ela, a súa irmá aí as tres facendo un bloque non armónico con todo, non? Entonces, bueno, que eu, a verdad, paseino fantásticamente con elas, e chegou un momento que a dificultad era tal que dixeron, dixo Lidia, non que quede montado así para sempre. E eu dixenlle, mira, é que eu creo que é a mellor decisión. Hai que falar con MRV ou con un sexo, preguntar cando costa para transportarlo así, porque menuda odisea para desmontar eso ahora, No, porque además todo es europeo. Son tranquilos. Podemos ver si el pinto está desangrado. Ahora no se ve porque estaba en el posibilidad de ropa. Ese ropa no claro, efectivamente. Estábamos aquí e de repente, pues, chegan unhas flores aquí porque vai haber unha boda que o desconocíamos. Que tamén o feito de que houbera unha boda aquí, que fomos os primeiros testigos da exposición, é bastante bon pensar. Sí, fantástico. Foi testigo por lo menos dunha boda. Espero que non continúe. Pois aí te regalar o cuadro de 2 metros. No, pero os vou dicir, Metíamos nun problema. mira, vou dicir unha cousa, de alguna maneira lle lo agasallou, porque pensábamos que non daba tempo. O carro, efectivamente, cando chegaron os noivos estaba pousado, non colgado, pero pousado, estirado, no armazón e totalmente gravitado, que era dificultísimo. E dixemos dende arriba, vamos a estar caladiñas, porque a ver se somos quen de que antes que entren o podan ter aí, porque hasta era bonito para a entrada realmente, non? E así o fixemos e discretamente saímos, e aquí, pois, ninguén sopo máis nada do que pasou e do que quedou todo perfectamente. Foi cuestión de verdade. É evidencia que detrás de cada cousa que se fai hai unha intendencia detrás. Sí.
Totalmente. Que non Que é chega- un traballo que moitas veces non se percibe. Claro, efectivamente. Non aparece todo solo por ante nós, hai xente que traballa detrás, tanto incluso coas diferentes Sí, sí, con todas. Eu, a verdade é que pasei un momento así, algo apurado, pero estaba encantada porque foi unha situación tan afectiva que tiñan elas entre as tres, non? Porque, bueno, descubrí que hasta Eva pues, ten inquietudes de tapicería. E dixo, non, aquí que a grapadora esta se tensa por aquí, os tapiceros fan así, digo, concho, pero non me pegas a tapicería. Dixo, bueno, vemos programas, digo, bueno, é que de verdad, sodes unha cousa tremendamente doce, pois a verdade é así que parabéns, faremos outra cando pase outro tempo, estou segura, e nada máis, todos e todas a gozar dela, e como decía antes, a ser portavoces desto para que poda pasar moita xente a vela e sacar a súa opinión, que guste ou non guste, pero que nunca pase desapercibida, que é o importante, non? Pois nada, os nosos parabéns. Dale, dale.